salto, que quere dicir que algo está situado nunha costa ou, como vedes neste lavadoiro, que está algo fundido. E auga este lavadoiro proporcionalle o río Liñares. Sitúase en Piso, Arcos de Circos, e foi construído alrededor do ano 1947-1948 por José Caero, un home desta vila. Este lavadoiro foi construído en pedra, aínda que agora é de cemento, e había espacio para que lavasen unhas 5 persoas. Agora, como vedes, hai unha carretera, aínda que antiguamente había un camiño de terra e unha pequena ponte que levaba a este lavadoiro. No ano 1985, o lavadoiro foi reformado, aínda que houbo algúns problemas entre os vecinos. Cando se inventaron as lavadoras, a xente pouco a pouco deixou de vir ao lavadoiro. Aínda que cando había que lavar as compras ou cousas grandes que non cabían nas lavadoras, a xente viña ata aquí outra vez. O ano pasado, a veciñanza solicitou ao alcalde que reformara o lavadoiro para que quedara un pouco decente, xa que reformaron os cantos noutros aldeas. O alcalde dixo que sí, aínda que nunca chegou a facelo. Espero que vos gustase o lavadoiro e que viñades a visitalo moi pronto.